Domingo de fútbol e goles no Estadio da Madalena en Vilalba coa 35 edición da Copa Deputación de Lugo. Estas eliminatorias o que fan é alongar un pouco máis a tempada hasta o verán, que agora, pois, bueno, hoxe remateu que a final esta, e é unha axuda económica tamén aos clubs, no deporte, como en todos os deportes que se fan na provincia, pois, bueno, o fútbol non podía ser menos e hoxe rematan a temporada. A categoría feminina e a masculina preferente primeira autonómica xogaron as finais que caeron do lado do Friol na competición feminina e do Outeiro de Rei na masculina. Era moi importante para nós, despois da campaña que fixemos na Liga, que fixamos un gran traballo, pero os resultados non acababan de chegar, bueno, éramos novatos tamén, bueno, con esta final, esta vitoria, pois é moi importante para nós, para cerrar a campaña. É unha forma bonita de rematar a temporada e po equipo pois é importante polo plus económico que nos axuda da Deputación. Bueno, levábamos xa un mes e pico parados, así que o espectáculo non foi todo o bonito que desexábamos. Non faltou o pulo dos seareiros que non deixaron de animar os seus equipos ata o último minuto. Unha competición que pecha a tempada e que é un premio para os vencedores. Un premio ao compromiso, diría eu, o compromiso dun grupo que a pesar das circunstancias a veces adversas, supo manterse unido, como estades vendo, e conseguimos esta alegría que é unha cosa importante. Unha xornada emotiva que recordou a Jorge Tato, o xogador do Racing Vilalbés que este ano deu nome á competición. Unha satisfacción moi grande por todo o que están facendo por el, darlle en hora boa a Diputación, como non, o Racing Vilalbés tamén por todo o que fixo por el, e que sigue facendo, e todo o mundo que se acorda moito del, agradeciu con todo o mundo. Unha xornada emotiva que despediu a competición.